A faciana de Madinda, o acabar o partido, ilustra as complicacións que vai ter o Celta B para retornar á segunda división B. Difícil papeleta que lle agarda en Guecho. Na primeira metade os galegos tiveron nas botas de Madinda. E de Aitor, as mellores ocasións para tomar vantaxe. Pero entrou o porteiro Chemi e a falta de puntería non houbo xeito. O Arenas de Guecho aguantou e soubo tirar desas outras cousas que ten o fútbol e que tan ben manexan os veteranos como Pereda para controlar a contenda. Funcionou e, de feito, na segunda metade apenas lles deu problemas ao filial celeste. O máis salientable, este disparo de Santimina. Ben situados, con oficio, os vascos mesmo tiveron a súa opción nunha bonita xudada de Ollora. Sensación sempre de equipo rochoso, que sabe a que xoga, difícil de superar e que vai obrigar en 7 días a mellor versión celeste para ascender de categoría. Más resultado non é porque co empate pasamos nós, con calquer empate, con un, dos, ou coa vitoria nos Alana fora da casa, pero a verdade é que quedanos un sabor agridulce porque creo que merecemos algo máis, tivemos moitas ocasións diante do porteiro, nos concretamos, e logo temos que ir ali ahora a pelearlo. E mentres o Deportivo B gañou o seu encontro, pero semella que vai ter que sufrir moito en Málaga para certificar o ascenso. Gañou por 4-2 a El Palo nun partido moi duro por parte do cadro malagueño e con algún erro arbitral grave. Non houbo respiro no comezo do partido en Riazor. Antes de cumplirse os 10 primeiros minutos, o marcador era de 2-1. O equipo deportivista conseguiu poñerse cun 2-0 no electrónico grazas aos 2 tantos de Luís. O primeiro no minuto 5 logo da asistencia de Lemos. E no 7, o segundo. Despois desa recuperación de balón, un novo pase en profundidade e o segundo de Luís e do seu equipo. Sufría moito o palo o conxunto andaluz con espacios. A ledicia dos afeccionados que nun número de case 10.000 se deron cita en Riazor. Sen embargo, a balón parado, no minuto 9, Cobos recurtaba as diferenzas para un equipo visitante que amosou despois malos modos e moito oficio. Acción chave, non só do partido, senón quizáis de eliminatoria. O colexiado castelán leonés Manso García non indicou o claro penalti do gardameta Loren a Luís. E non só iso, senón que amosou un cartón amarelo deportivista que en principio lle vai impedir xogar o encontro de volta. Antonio Muñoz, no minuto 38, empataba para os andaluces. Pero o Deportivo B conseguiría refacerse e chegar ao descanso de novo con vantaxe grazas, como non, a Luís. Hat-trick para él. 3-2 no marcador. E no segundo tempo, e logo da expulsión de Durán no conxunto visitante, chegaría o cuarto tanto, bo control e remate de Lemos. Minuto 61. E de aí ao final, moitísima tensión. Primeiro, vangalas en Riazor. Logo as tanganas entre os xogadores. O colexiado incapaz de conter eses malos modos. Expulsión do fabrilista Iván González nos últimos minutos. E ao remate, malos xestos de algúns xogadores visitantes, especialmente do seu gardameta Loren. Retirábase el e algún que outro compañeiro discutindo cos xogadores fabrilistas e con feos xestos cara á bancada de Riazor. O encontro de volta ante el Palo pode ser un auténtico inferno para os fabrilistas. Me parece denigrante que haya equipos que se permitan estar en categoría nacional, ¿no? Con este comportamiento, ¿no? Es decir, no puede venir aquí gente que no ha pasado nada, amenazándote ya desde... Bueno, si le preguntáis a los jugadores los que le dijeron, es para tomar, no sé si unas denuncias a nivel civil o algo, porque cuando te amenazan así de muerte, es que es increíble, ¿no? Vai ser duro partido de volta. Pola súa banda, o Compostela comezou con moi bo pé a eliminatoria da fase final de ascenso. Irá a Cieza cunha vantaxe importante de 2 goles. Onte gañou no partido de ida en San Lázaro por 2-0. O Compostela adiantouse ao inicio da segunda metade. Manu Rodríguez marcou 1-0 logo dun pase de Jimmy. O cadro de Freddy ampliaría a súa vantaxe a 6 minutos do final. Llave aproveitou ese rexeitamento para colocar o balón desde fora da área dentro da portería. Llave marcou un tanto que pode ser decisivo. O 2-0 dalle unha vantaxe importante ao Compostela pro partido de volta, pero os de Freddy xa recibiron algunha pista do duro que pode ser tamén o partido de volta en Cieza. Vexan senón o entradón de Cristian, o santiagués Diego Peláez. O árbitro só lle sacou cartón amarelo por esa acción. Freddy non o podía caer no banco. O partido endureceuse, algún acabou con sinais de guerra na cara, como o capitán Manu Barreiro. Sí, voy un par de entradas ao final un poquinho fora de sitio, que creo que o Xao estuvo un pouco condescendiente con eles, non? Un pouco aquí a Peláez que penso que agozou máis o cartón vermello que outra cousa, pero bueno, isto danos un aviso do que nos vai esperar, non?